Pero agora imos falar co condutor do autobús que atropelou presuntamente un mozo de 18 anos na Noite Vella en Touro. Desgraciadamente, este rapaz perdeu a vida. Boa tarde. Boa tarde. Polo que lemos e polo que escoitamos, ti no momento deste tráxico accidente non te das conta, non? Enteraste horas despois. A ver, en primeiro, antes de contestar a vosas preguntas, quería, como conductor do autobús, en nombre da empresa, quero darlle un forte abrazo a esta familia en nombre de todos, nas condolencias que neste momento están pasando. Estamos dispuestos, a empresa mexeu, a presentarnos diante da familia, se eles queren, o que faga falta e poder axudarnos en todo o que faga falta. Teño entendido que dende o primeiro momento, cando soubeches o que pasou, ti xa querías dar ese paso, poñerte en contacto coa familia do rapaz que perdeu a vida, pero alguén che dixo que non, que era moi cedo, que era mellor agardar un pouco, non? Exactamente, sí. Foi familia, a empresa precisamente da empresa conductora, bueno, da empresa de autobuses, me dixeron que de momento non, que pasara o tempo, o que fixera falta, pero bueno, eu non teño nada que ocultar, estou disposto a colaborar, como colaborei ca autoridades de tráfico, bueno, toda a información que poida dar, non me nego para nada. Por suposto, dentro do programa tamén nos sumamos a ese pésame, unha aperta ben grande para a familia que estará pasando uns momentos durísimos, pero comentaba Juan, efectivamente, como aconteceu todo, porque nun primeiro momento, cando se produce presuntamente este atropelo, ti non te decatas de nada, de feito, enteraste de que existiu este accidente e ao principio non tes ni idea de que ti poderías estar implicado de algún xeito, non? Exactamente, aquí prácticamente é como se te culpan 5.000 a 100.000 velas e eu, pues claro que me neguei. Me neguei porque, oi, aquí non nada, todo o percance que podía estar sucedendo é como me estaban comentando, porque eu estaba xa no meu domicilio, co coche estacionado, e estaba, pues, oi, na cama, descansando. Entonces, pues claro, esto recibí unha chamada telefónica preguntándome se sabía que pasara en Touro, e eu, pues claro, dixenme que non sabía nada, hasta que me dixeron que, bueno, que era un atropello, e claro, que vou dicir, pues mala suerte. Non sei se imaginas ou te das unha idea do que puido pasar, non? Que foi dando marcha atrás, ti estabas manobrando para arrancar, exactamente que pensas que foi o que pasou, como puido pasar o accidente? Bueno, mira, nos medios de comunicación, nas páginas das redes sociales, acabaron dicindo que eu puxero a marcha atrás. Eu en ningún momento puxen a marcha atrás para nada, porque se poña a marcha atrás automáticamente se oi que toca a bocina, claro, xa a xente aparte. Pero eu non puxen a marcha para atrás para nada. Eu, sí, fui o primeiro en salir, tiña os viaxeiros cargados, facía a ruta empecé facendo a ruta a 1 da mañán, poñendo no cartel luminoso o nombre da discoteca e salindo de órdenes, e facía órdenes de Ibeiro. Como tiña que fazer outro servicio que estaba na balanza, que ao mellor que tiña que salir, eu tiña que fazer outro servicio en Malpica. Bueno, entonces, pues claro, falando ca dirección da empresa e todo, pues me dixeron nada, cargamos a ti primeiro para que ti sallas o antes posible e vayas para enlazarlo no siguiente servicio. Entonces, pues claro, fue o primeiro coche en salir. Puxenlle no cartel, puxemos o nombre de Cigueiro. Entonces, claro, os viaxeiros viron o nombre de Cigueiro e vían subindo todos po autobús. Eu, cando tiña o autobús completo, cerrei de portas, se entende de que coche completo. Me dá unha persona, digamos que está ali todos os días, cando hai servicios da discoteca, me dá bandeira de salida, e entón, pues claro, eu xa son o primeiro en salir do aparcamento da discoteca. Entón, eu cheguei á altura entre a salida do aparcamento para incorporarse ao carril, vin a este muchacho, en principio, dixen os agentes que sí, porque me preguntaron, dixen que sí, que alguén me petar a porta do pasajeros, dixen que non abría a porta, porque enténdese que se teño a porta cerrada e estuve arrancando que teño o coche completo. Entón dixen gestos
que é o coche de atrás. O coche de atrás se entende que sería o coche que estaba no aparcamiento para completar un autobús e aprender a arrancar. Pero, disculpa, pensas que este rapaz, esta persoa, foi o rapaz que faleceu no accidente? Esa persoa que estaba facendo xestos na porta do teu autobús? Non o podo dicir seguro, porque eu dixenlle aos agentes de tráfico que estaba dispuesto a colaborar, a dar toda a miña información, pero que tiñen que entender que estaba moi nervioso porque levo moito tempo conducindo, a xente que me conoce sabe que son un profesional da carretera porque eu ando ben en trailers, agora dedico a andar cos autobuses. Sí, rascazos, golpes aos coches, pois sí, teño dado. Pero encontrarme nunha situación de ahora dunha morte é a primeira vez. Claro, entenderedes que estou moi nervioso. Normal, entendemos. Pois agardaremos o resultado da investigación, porque sí que hai certas circunstancias por aclarar, que entendemos que ti tamén pois, és un dos principais interesados en que se aclaren. Moi boa tarde. Moi ben, boa tarde. Un saludo. Mandamos evidentemente unha aperta non só a familia, senón pois a todo o Concello de Oroso, que víamos aí nesas imaxes, nese minuto de silencio tan doloroso que foi para o Concello, para todos os compañeiros, un rapaz ben querido pois neste Concello, recentemente incorporado como voluntario ao Grupo de Protección Civil. Mandamos toda unha aperta a esa familia e a ese Concello. Moi querido, como estará esa familia, como estarán os veciños, amigos e a xente do Concello, non? Pero tamén entendemos como estará, como está, non? O conductor con quen acabamos de falar.